nos comenzamos a ser unha referencia a través da ECT dos novos valores que quere impulsar a Unión Europea, agora concretados nos Next Generation, pero tamén estamos pensando nos fondos 21-27, demandando que os POPTEC teñen que ser investidos realmente nos concellos que forman parte dos espacios transfronteirizos, que non pode ser que a maioría dos recursos os leven outros territorios que, hombre, sinceramente nada teñen que ver con fronteira, non? E que están recibindo moitos recursos. Poden contar comigo para aquilo que for necesario para cumprir con este liderado, con este objetivo de tornar a nossa região mais, com mais força, com mais dinâmica, com mais poder de compra, com mais cultura, com mais educação, sendo uma referência, como disse a Caramela muito bem, sendo uma referência a nível internacional. A xeración dun espazo transfronterizo é un proxecto maduro, consolidado, pegado ao territorio, traballado, pois agora necesitamos ese último paso que é o do financiamento e que parece podería encaixar nos fondos Next Generation. Como era unha aposta estratégica, porque se iba impulsando. Entón, hoxe temos algo que é moi importante ter, non? Que é un proxecto listo para licitar. Este proxecto está, pasou todos os trámites e está listo para licitar, se ten o dinheiro, para poder facer a obra.